Non quero ser paleontólogo nin actor. E vou deixar a escola. Quero traballar aquí como axudante. Vou ser detective e consultor. Faustino Rial é amigo de Inés. Vai pasar un tempo con nos. Tomás Veiga, moito gusto. E vostede debe ser Venceslao. Así é. Inés faloume moito de vostede. Que busca mi padre? A caixa na que guardei os cartos. Estaba ali e non está. Non é esta. A ver, nunha investigación o primeiro é saber o momento no que se cometeu o crime. E así, delimitar o campo dos sospeitosos. Para don Pablo Veiga, segundo o informe do detective e consultor Francisco Moure. Para confirmar as miñas novas sospeitas, tenderei unha trampa. A verdade é que mal partido non é. Eu porque xa estou cazada por este home. E ben que me custou. Pero vostede podería tomar notas, señorita Inés. Aproveite agora que o pai da señorita está de viaxe. Se Faustino e Inés teñen algo entre eles, sinto polo tenente. Faustino e Inés. Fai falta estar ben nos resguardos. Non hai nada. Pablo está raro. Sí, e fuman pipa. Non, non o digo por eso. Non me contas cousas. Hoxe mesmo falou con Venceslao e non me dixo de que. Deberías contarllo. Dei a miña palabra. Ninguén o debe saber. Ese foi o trato. Sinto, xa estou pechando. Así é como aprendemos a tratar os clientes na facultade. Faustino! Inesiña. Estás estupenda. Ti tampouco te podes queixar, Gracias por vir. Dixen que viría e eu sempre compro. Pero non te esperaba ata mañá. Teu pai aínda está? Non, xa marchou. Pero o cuarto que che reservei era para mañá. Imos solderado que seguro que Leocadia a dona aínda che dá un. Veña. Espero que non sexa tan estrita como a ti cos horarios de peche. Claro que non hai problema, señor Florentino. Faustino Rial. Boas noites. Paquiño, saúdo ao señor. Boas noites. Que faz? Vou ler un libro que me prestou don Pablo. Non tardes moito, que mañá non hai quen te levante. Non se preocupe, mi madre. Non me ten moi boa pinta. Pois ten sorte. Xusto agora acaba de quedar baleiro o noso mellor cuarto. Se non é indiscreción, de que coñece vostede a señorita Inés? Estudio en Escarlata, de Sir Arthur Conan Doyle. Primeira parte. Reimpreso das memorias de John H. Watson, doutor en medicina, que pertenceu ao corpo de médicos do exército. O doutor Watson, o señor Sherlock Holmes, tiña mirada aguda e penetrante, o seu nariz fino e aguzado. Son detective consultor, dixo. En letras vermellas, o asasino escribiu no co seu propio sangue, dando mostras de estar satisfeito. Holmes guardou a lente no seu peto. Trátase con seguridade dun cómplice e conducirános ata ele. Os rapaces métense por todas partes e escoitano todo. Sempre lle podemos poñer un voceo á nosa cana. Coñezo o nome do criminal, aínda que pouco significa coñecer o seu nome, comparado coa posibilidade de botarlle a man.
Anotei no meu diario todos os feitos o público saberá deles. Confórmese, mentres tanto, coa conciencia do éxito. Fin. Paquiño, ai, miña nai, pasaches toda a noite aquí. Que o libro... Que libro nin que farrapo de gaitas. Se en vez de ler novelas lle prestases máis cabeza aos estudios... E mi madre... Si, mi madre, pero logo falo o que queres. Vouche preparar o almorzo que tes que ir para a escola. Si, mi madre... A quen se lle conte. Adiante. Francisco Moure quere falar con vostede. Francisco Moure. Ah, dille que pase. Adiante. Hola, Paquiño. Xa o lín. Xa. Sherlock Holmes. E gustouche? Pense que Conan Doyle era un bo escritor de temas de dinosauros. Como? O mundo perdido. Que eu saiba só escribiu ese libro sobre dinosaurios. Pero de Sherlock Holmes ten unha morea deles. Este encantoume. E xa o teño decidido. O que? Non quero ser paleontólogo ni actor. E vou deixar a escola. Quero traballar aquí como axudante. Vou ser detective e consultor. Paquiño, eso non pode ser. E por que non? Eso. Por qué? Pois... para eso hai que estudiar. Sherlock Holmes é un autodidacta, como di el. E Watson, mire, ten carreira e non é tan listo. Pero isto é unha novela e a realidade di que para chegar a algo hai que estudiar, como fixen eu. Miña nai di que vostede non é tan bo estudiante e que tardou un montón en facer a carreira. Di eso. Nada voa máis lonxe ni máis rápido que a mala fama. É que se te collo a ti, teño que votar a Matilde. Como? E ti non quererás eso, Paquiño? Non, pero vou traballar de balde como axudante para aprender. Agora o que tes que facer é ir á escola a estudiar moito. E cando remates, xa falaremos. E se teño un caso, axudarame. Sí, home, sí. Pero se me prometes que vas a estudiar moito. Moi ben. Moitas gracias, don Pablo. Adeus, Matilde. Adeus. Eu, don Pablo, sinto moito que teña un axudante así, Parviña. Xa sei que hai que estudiar para chegar a algo. Sabes que non o dicía por ti. Era só propoñerlle un exemplo. 8 anos en rematar a carreira. Vaya exemplo. Vai a 2. Cando chegou? Onte pola noite, un día antes do que agardaba. Está no Eldorado. Cuidado. Ata logo, señorita Pombo. Adeus, Paquiño. Ata logo, tenente. Hola, Paquiño. Hola, señorita Inés. Hola, Paquiño. Pasa ya? Non. E ti? Que tal na escola? Unha tortas e outra dreizas. E logo? Quedei dormido na escola, pero resolví un misterio. Vaya, aínda llevas a hacer a competencia ao tenente. E a don Pablo. A un rapaz desapareceu un bocadillo. Eu seguín as migallas, porque quen seguía pola lóxica poderá inferir dunha pinga de auga a existencia dun océano. E quen di eso? Sherlock Holmes. Caramba. E descubrí o culpable. E quen fora? Un cadelo, pero cheguei demasiado tarde e xa non quedaba nada. A próxima vez seguro que terás máis sorte. Deron unha nota para a miña nai. Seguro que é unha felicitación. Veña, vai que vai estar moi orgullosa. Estou moi avergonzada de ti, moito. Eu non quería... A mestra está moi enfadada. Por riba de quedares a dormir na escola, roubas unha lupa. Era para unha investigación. Mañá devólvela. Xa sabía eu que toda a noite sen dormir. Isto é por mor das novelas que lés. Esta semana quedas sen tine. Pero mi madre... Nin pero nin nada. Os pequenos vicios hainos que cortar de vez antes de que dean noutros peores. Veña, agora mesmo te posa facer os deberes. Son de matemáticas. Moi importantes. Quebrados.
Axúdame cuns que non entendo. Pregúntalle teu pai. Faustino Rial é amigo de Inés. Vai pasar un tempo con nos. Tomás Veiga, moito gusto. E vostede debe ser Venceslao. Así é. Inés faloume moito de vostede. Di que o seu francés é excelente. Esa será. Só me defendo. E de que coñece vostede a Inés? Coincidimos na facultade en Santiago. Seu pai vai estar fora esta semana e ele aproveitou. Este é Paquiño, o fillo de Laureano. E ela aproveitou para convidarme a coñecer a vila. Sei que non lle gusta estar soa. A ti xa te coñecín onte. Pois se a Inés non lle gusta estar soa, seguro que non lle faltará quen guste de acompañala. Supoño que non. Que pasa? Non dou feito estes deberes. Son quebrados. Quebrados. Déixame ver, encántame as matemáticas. Ainda que antes tamén teño uns deberes para vostede. Verá, gustaríame, se non é molestia, que me axudase con este artigo. Está en francés. Será un placer. De que se trata? É ciencia. Do príncipe Louis de Broglie. Sí, é algo moi moderno. Chámanlle mecánica cuántica. Algo coñezo. Sei que vai ser toda unha revolución para a ciencia. É curioso que un príncipe francés inicie unha revolución. O que é curioso que a ciencia nos achega as entrañas da materia, mentras os nosos labregos seguen arando a terra co arado romano e a forza dos seus brazos. Se cadra, ese non é un problema dos científicos, senón dos políticos. Acompaño. Bos días. Bos días. Bos días. Laureano, quería un pouquiño de azafrán. E para min unha libra de chocolate. Xa ten a mercancía no almacén. Hola, filla. Hola, mi padre. Sei que vai ben o negocio. Podían ir mellor. Non sei que pasa, que ao final os cartos sempre voan. Xa me gustaría a min darme un capricho de cando en vez. Con esa cigarreira tan bonita que leva. Podo conseguirlle unha igual por 4 pesetas. Nin eso levo en riba. E se escollo da caixa, despois as contas non cadran. Hai que ver a cantidade de moedas pequenas que gastamos en parvadas ao cabo do día. Gastará os que nos teña. Disimule pola confianza, señorito. Non, se leva razón. Pero tendoas. O que eu fago é guardar as moedas pequenas nunha caixiña e non tocalas ata que teño unha boa cantidade. E despois das un capricho. Como esta cigarreira. Pero é unha pena que non coñecera o seu pai antes. Por esta leváronme 7 pesetas e un real. Con eses cartos xa me daba un par de caprichos. Imos probar. Vou na guardar no despacho. Ben feito. Que é o que tes? Nada, xa me pasará. Pero Leucadia. Non é nada, home. Daquela podesmo contar. É que... Que? Que non me gustou o que me dixeches. Pero que foi? O da vaca. Como? Eu nunca tal dixe. Foi nun soño. Nun soño? Sí, e xa sei que non tes culpa, pero non me gustou. Así que déixame, xa me pasará. E ti, Bule, non quero que chegues tarde á escola, Pero ti entendes. Vai. Outra para o peto. Que busca mi padre? A caixa na que guardei os cartos. Estaba ali e non está. Non é esta. Sí. Pero está baleira. E os cartos? Non serías ti? Non. Foi un roubo. Un roubo? De 2 pesetas? Perderíanse, home. Se onte estaban, agora non están. É que foi un roubo. E que queres?
Non vou molestar a Venceslao por unha cousa tan pequena. Nada é pequeno para unha grande intelixencia. Como? Dixo Sherlock Holmes. E eu descubrirei o ladrón. Pero non lle diga nada a mi madre. Está un pouco enfadada comigo. Non te preocupes. Eu tampouco quero que pense que son un parvo que anda tirando os cartos por aí. Dime, Sherlock Holmes, cal vai ser o teu primeiro paso? Está claro. Necesito a súa axuda. Teño un caso. De que te ríes? É que... Deches a túa palabra ao rapaz, non? Está ben, axudareite. Houve un roubo no Eldorado. Un roubo. Hai que avisar a Venceslao. 8 reas. Esqueceo. Vaites. Unha fortuna, sí. Xa sei que non é unha gran cantidade de cartos, pero... quero coller o culpable. A ver, nunha investigación o primeiro é saber o momento no que se cometeu o crime. E así, delimitar o campo... Delimitar? Eso. Delimitar o campo dos sospeitosos. Saber quen o puido cometer. E o móvil. É dicir, saber quen precisaba esa curiosa cantidade de cartos. É a coartada. Que non teña coartada, claro. Pois a ver, onte... Un momento. Adiante. O tenente quere velo, señorito. Que pase. Sinto, pero teño que falar con Venceslao. Podo agardar. Bos días. Bos días. Tío, que tens que facer é ir á escola. Mellor, faime un informe por escrito. Un informe? Sí. Espero non chegar en mal momento. Non, sente, por favor. Pablo, o asunto que me trae aquí requiere da súa máxima discreción. Non llo pido como tenente da Garda Civil, senón como amigo. Que tal, Paquiño? Hola, Matilde. E ti non deberías estar na escola? É que estou facendo un traballo. Xa. Matilde, podo facerlle unha pregunta? Sí. Onde estivo onte a noite? Onte a noite na casa. E alguén pode confirmalo? Meu pai, pero co sono profundo que ten... Xa, seu pai. Ben, marcho que teño presa. Paquiño, a que ven todo isto? É para o traballo. Xa. Estoy moi agradecido, Pablo. Non se preocupe. Hola, Matilde. Bos días. Matilde? O tenente precisa da nosa axuda. Non, só era unha visita de cortesía. E por que che dabas gracias? Debe ser porque lle resolvín algunha dúbida sobre papéis. Nada. E ti? Algo importante no correo? Vou non mirar agora. O que está raro é Paquiño. Paquiño? Sí, fíxome preguntas sobre que fixera pola noite e cousas así. O mesmiño que a min. Dora... Disimule, señorito. Estabas escoitando? Non, Deus me libre. O que pasa é que a miña cromá ten moi bo oído. A ver, Dora, que che preguntou Paquiño? Que fixen onte, onde estiven pola noite, que se estiven con alguén, como se eu fose unha pendanga calquera. E logo, non sei que dunha coartada. Pásache algo? Sabedes quen era Frankenstein? Con ese nome de Celabella non debía ser. Non. É un libro sobre un científico que só quere facer o ben, pero acaba creando un monstro. E Paquiño viu ese monstro? Dora, que é un libro. Así me gusta, que te centres.
Que vai a esa escola, estudies e non lle des desgustos a tua nai. Xa me contou teu pai que fuches falar con don Pablo. El sí que pode ser unha boa influencia e non esas novelas que les. Levoulle o seu tempo, pero estudiou unha carreira. Determinación da hora do roubo, da comisión do delicto. A sustracción dos cartos tivo que producirse entre o momento no que os mesmos foron depositados na lata, por consello de Faustino Rial, hóspede, e o momento no que o meu pai, don Laureano Moures Piñeira, descubría a ausencia dos cartos, sendo atopada a lata nun caldeiro. Unha vez delimitada a hora da comisión do delicto, queda a oportunidade, delimitados que coñecían a ubicación dos cartos, os alí presentes. Delimitados tamén os posibles móviles e delimitadas as coartadas, con suma consternación e decepción, conclúe que só quedan como posibles culpables... Vaya letra. Este rapaz daba un bo médico. Eso é un mito. Eu teño unha caligrafía excelente. Sigue. É que... Pablo. Indalecio Carballo, Matilde Carballo e Dora Fernández. Xa. Toda a miña familia ao completo. Logo pon algo máis. E pon algo máis. Non. Podo ver o informe? Para qué? Para que non teñas que mentir tan mal. Aconséllame que discretamente fale con Venceslao, porque di el, os pequenos vicios hai nos que cortar de vez antes de que medren outros peores. Matilde, non te poñas así. Se Paquiño vai con eso onde a Venceslao, o tenente morre de risa. Xa o sei. Non é eso. Ata así no informe, mira. Detective consultor Francisco Moure. Para ele é como un xogo. O que me molesta é que pense esas cousas de nós. Non sei como se lle meteron na cabeza. Ou quen llas meteu. Eu sei que isto comezou como un xogo. Pero gracias aos teus consellos, mira onde chegou o rapaz. Está ben, falarei con el. Sí. E dille que nin eu nin a miña familia temos nada que ver co roubo desas 2 pesetas. Sí, E que estou moi enfadada con el. sí, E ten cuidado coas cousas que lle dis. sí. É que vai á escola. Sí, Sí que? que sí, que xa vou. A ver, rapaz, temos que falar. Estaba que botaba fume, para ti e para min. Sinto, eu só sei a lógica, como me dixo vostede. A lógica ben usada tampouco falla, pero a intuición debería dicirche que nin Matilde nin a súa familia puderon facer nada. Xa. Boas. Boas. Pablo Veiga, vostede debe ser... Faustino Rial. Venceslao faloume de vostede. Moito e ben. A vostede tampouco lle quedou nada de ver. Xa, daría un bo diplomático. É vostede dibuixante. Non, é só un apuntamento. Ten vostede unha casa preciosa. Gracias. Cando queira estarei encantado de mostrarlla. Teña cuidado que eu son dos que acepta as invitacións. Pois o dito. Moitas gracias. Agora, se me disculpan, Ven comigo, que che vou demostrar eso. De verdade está tan enfadada comigo? Xa che dixen, estaba que botaba fume. De parte da mestra, señora Leocadia. Gracias, Monchiño. Hola, don Pablo. Moi boas, Leocadia. Gústame ver que Paquiño anda con vostede. Os rapaces a súa idade necesitan ter boas influencias. Gracias, Leocadia. Don Pablo está me ensinando moitas cousas. Moi ben. A ver se fai del un home de proveito. A ver, fíxate. Teus pais pola noite pechan o Eldorado, non? Miña nai, nunca se lle esquece. Pois o único xeito de que Indalecio, Matilde, Dora ou calquera puidesen entrar sería forzando ferrollo. E, sabes? Intacto. E polas fiestras, igual. E se vas mirar as portas de atrás, verá lo mesmo. Que como sabía que estarían intactas? É lóxico, Paquiño. Tantos traballos por 8 reas. E non puideron quitar as fiestras e volvelas a colocar? Eso faría un bo ladrón. Pero aínda así deixaría pegadas. Mira. Necesita isto. Míranos ben. Fíxate nestes pequenos cravos. Non sei o que lle contaría ao rapaz para que chegase a pensar que ti ou eu puidésemos coller cartos do Eldorado. Xa sabes como é o rapaz. Toma, que a señora non está. Non, e Pablo veña, quentarlle ben a cabeza. E non serás ti que te estás quentando a cabeza demais? Eu?
Sí, ti, co señorito Pablo, polo que pasou con Irina. Co ben que che queda esta saia. Ainda que eu son zocas non sei se podería andar. Non pasou nada con ela. Veu, marchou e xa está. Xa. E non só é polo de Paquiño. Pablo está raro. Sí, e fuman pipa. Non, non o digo por eso. Pois o dispo de le falar coas paredes leva o facendo desde que estou aquí. Non me contas cousas. Hoxe mesmo falou con Venceslao e non me dixo de que. Sinto, non puiden escoitalo, porque xusto nese momento estaba Paquiño facendo máis preguntas esas. Está esquivo. Esquivo? Tería que ir ao médico, non vai a ser contagioso. Hola, mi padre. Marcho, Dora. Ata logo, Matilde, e tranquilízate. Ves? Terías que quitar os cravos, logo o cristal, e metendo a man por dentro abriría a fiestra. Aínda así quedarían pegadas na madeira. Hola, Leocadia. Sabe que é isto? Non. Unha nota da escola onde este trasno non foi en toda a tarde. Nin sequera foi devolver a lupa que roubou. Esta lupa. Sí, esta lupa. Vamos. Leocadia, podeme axudar? Ves onde nos están levando os teus contos de detectives? A ver. Esta xa está apagada. Xa sei. Paquiño non vai á escola. E por riba don Pablo pónselle a ensinar como hai que facer para entrar a roubar nunha casa. Como? Que é don Pablo quen lle mete todas esas parvadas de detectives na cabeza. Seguro que é un xogo, muller, cousas de rapaces. A ver, e aquí que pon? Quen é este? Eu que sei. Como que sei? Polo menos espero que che quede claro que nin Matilde, nin Dora, nin Indalecio teñen nada que ver con isto. Sí, pero entón quen roubou os cartos? Boas. Hola. Claro. Boas tardes. Paquiño, non. Ai. Estaba a areia. La hacían matanza. Pero a la areia estaba aquí. A la areia sí, estaba aquí. Aquí a areia, sí. Vamos aquí ou a liña por ti? No, ali, onde se fería a matanza tamén. E ten unha parte de atrás. Tiña mirada aguda e penetrante. Nada. Dando mostras de estar satisfeito, Holmes guardou a lente no seu peto. E sempre utilizaron de almacén? Non, antes teñamos os animais. Pero cando abrín o café convertino en almacén. E tamén o aproveito pro cine. E ás veces teatro. Que interesante. Aquí ten a Paquiño. Un grande actor. Ainda que agora quere ser detective. Podemos falar? Mais matemáticas? Si, máis ou menos. Veña, pero non tardes. Que a tua nai non está para que a incomodes máis. Moi ben. Te dirás? Escoitei o que lle dixo onte o meu pai. Ok, falamos de moitas cousas. O de guardar os cartos nunha caixiña. Ah, sí. Pois eu vou facer o mesmo. Vounos guardar aquí. Moi ben, o aforro é un bo costume. Algo máis? Non. Ben, alégrome de que se estenda o exemplo. Vou dormir, que teño uns días moi movidos. Ata mañá.
don Pablo Veiga, segundo informe do detective consultor Francisco Moure. Para confirmar as miñas novas sospeitas, tenderei unha trampa. Collo 8 reas da caixa que me servirán como cebo nunha cana. Farei garda toda a noite. Paquiño. Paquiño. Que é isto? É o informe. Para don Pablo, xa vexo. Moi bonito. Primeiro a lupa, logo pasas toda a noite aquí. E por riba colleches cartos da caixa. É o cebo. Vouche dar cebo eu a ti e a don Pablo. Polo de agora andando para a escola. E devolves isto. Vou ter que coller a cousa pola man, porque senón... Xa sabe como é o meu fillo, que enseguida se lle enche a cabeza de paxaros. Mira, Leocadia, eu son o primeiro a quen non lle gusta que Paquiño ande con estes xogos. Ai non? Pois a novela deixoulle vostede. E o informe, como el o chama, ven ao seu nome. Este é a segunda noite que o rapaz pasa no almacén. Estou moi preocupada. Enténdote, pero eu non teño... Como que non, don Pablo? Ben sei o que vin. Onte estaba lle ensinando a forzar os ferrollos do Eldorado. Que fixeches que? Que fixo que? Ainda nos van a escoitar. Para saber escoitar hai que saber calar. Foi un mal entendido. Xa. Sinto ter que dicirlo, don Pablo. Pero penso que vostede está sendo un mal exemplo para o meu fillo. Non te preocupes. Falarei con ele e volverán as cousas ao rego. A ver se é así. Agora mandei-no á escola, pero á volta... Farei non. Comprenda que me preocupe. É o meu fillo. Fágame cargo. Adeus, Leocadia. Adeus. Moi bonito, non? Escoitando. Non, señorito, é que Leocadia ten a voz tan alta. Xa. Pois lembro vos que a cousa complicouse porque intentei que Paquiño deixase de sospeitar de vos. Xa. Forzando a pechadura do Eldorado. Eso non foi así. Falando as cousas claramente, aforraríanse moitos problemas. Cando o frío apreta, como fan? Dormir a carón da lareira. Ten uns grolos de aguardente tamén axudan. No inverno, só marchas de onde a lareira cando non che queda outra. Claro. Se me desculpa, teño que entregar algunhas cousas. Moi ben, Indalecio, xa seguiremos falando. Sí, home, sí. Que fas aí, Paquiño? Non me estaría seguindo. Xa me contou a miña filla. Eu sinto moito. Nunca debín sospeitar de vostedes. Nunca xulgues a ninguén polo seu aspecto. Coñecín a moitos que van de finos e teñen alma ruín. E xa lle podes ir pedindo perdón á miña filla. Ela tamén está moi enfadada. Tranquilo, xa farei, señor Indalecio. Está ben. Claro, señor Bispo. Sí, sí. Non se preocupe. Claro. Sinto moito, Matilde. Xa me pasou o enfado. Pero para outra vez... Sí, non se preocupe. Don Pablo, o señor Moure Pino. Pero non teñas que estar na escola. Anda, pasa, senta. Descubrín novas cousas. Paquiño... A Faustino tendiño unha trampa e caeu nela. Deixei 2 pesetas nunha lata e colleunas. Só el sabía onde estaba. Para. Dúas cousas. A primeira é que tes que deixar isto dos detectives. O xenio é a capacidade infinita de tomarse molestias. Di o Sherlock Holmes. Xa,
Pero eso é unha novela. E a realidade é que tua nai está moi preocupada. O que tens que facer é ir á escola e deixar este xogo. Pero cometeuse un roubo. Non, cometéronse 2 roubos. 4 pesetas. Puideron caer ou perderse, ou eu que sei. Pero teño probas. E ademais, Faustino é moi raro. Anda preguntando moitas cousas por aí. Tens que deixar a Faustino en paz. E iso que dis que son probas só é algo circunstancial. O que? Pois que non probarían nada no xuizo. Ah, entón teño que conseguir máis probas. Non, o que tens que facer... É igual, anda. Vaite. Non sei que facer con este rapaz. Xa lle pasará. Onte xogaba os dinosaurios. Hoxe os detectives e mañá, quen sabe. O mellor quer meterse cura. Pois cando queiras mandos. Sí? Máis voltas, home. Un momento, por favor. Agora quere asesar a Faustino. Eso sí que é serio, porque se descubre algo... Don Pablo, ten unha chamada. Sí. Ah, hola. Sí, eu tamén. Agora non podo falar. Desculpa. Xa te chamarei eu. Pois naquela época estaban en Santiago tamén Federico. Fernanda. Que tal na escola? Irías á escola? Sí, sí. E don Pablo falou contigo? Sí, xa pasei pola súa casa. Ti, que non sei como facías para ir a todas as festas e sacar esas notas. Nin eran tantas festas, nin tan boas notas. Hola, Paquiño. Como van os teus casos? Como? Non quería ser detective. É certo? Tamén yo contou a vostede. Sí. De agora en diante non vai haber máis detectives, non si, Paquiño? Sí. Só vai ser un bo estudiante. É unha pena. Cantos criminais van quedar libres para facer as súas falcatruadas. Non lle metan máis paxaros na cabeza que xa lle chega cos que ten. Eso que dis que son probas só é algo circunstancial. O que? Pois que non probarían nada no xuizo. Tens que deixar a Faustino en paz. Necesito máis probas. Vais a ver ese. Coñezo o nome do criminal, aínda que pouco significa coñecer o seu nome, comparado coa posibilidade de botarlle a man. E non necesitou estar na tuna para romper moitos corazóns en Santiago. Inés exagera. A verdade é que mal partido non é. Eu porque xa estou cazada por este home. E ben que me custou. Pero vostede podería tomar notas, señorita Inés. Aproveite agora que o pai da señorita está de viaxe. O que non caeu en Santiago non vai caer en Celavella. Xa, e ademais tamén está o da herdanza da tía. Como se chamaba? Faustina, curiosamente. Todos os seus cartos para a sobrinha que quede sen casar. Pero vostede por cartos non será. Os cartos nunca están de máis, Leocadia. Señora Leocadia. Gracias, Monchiño. Faltou outra vez á escola. Un burato na porta. Para qué? Recoller máis probas para min. Claro que falei con el. Fun moi claro. Moi ben, de acordo. Mañá cedo. Paquiño.
Voulle regalar un libro ben grande de dinosauros, a ver se deixa esa teima de xogar os detectives. Fixo un burato na... Xa escoitei. Eso de que estaba recollendo probas, inventario. Sí. Bo. Agora Paquiño pensa que o culpable é Faustino. E eu só lle dixen que non podía acusar a ninguén con tan poucas probas. Por eso quería espialo, para xuntar máis probas. Pero díxenlle claramente que o deixase. E tamén o contrario, Pablo. Estás confundindo ao rapaz. Por un lado, daslle consello sobre como levar a súa investigación. E por outro, dislle que a deixe. Algo de razón levas. É como se a unha persoa lle dis que é amiga túa e que confías nela e logo andas con segredos. Pero eu contoche todo. O que é importante para nós, para o despacho. Só era un exemplo, Pablo. Claro. Falarei con Paquiño. Desde pequeniña notábase que Matilde ia ser unha rapaza lista. Pero sorpréndeme. Sí, teño moita sorte de que estea comigo. Ah, sí? Traballando, quero dicir. Claro, claro. Pois entón non a poñas contra ti. Como di? Deberías contarllo. Dei a miña palabra. Ninguén o debe saber. Ese foi o trato. Eu? É unha excepción. Ninguén vivo o debe saber. No fondo, ese foi o trato. É Paquiño. Se segue arredor de Faustino, pode chegar a... Despois da bronca que lle caeu, non creo que Paquiño vai a facer nada. Claro, claro. Hola, viute alguén? Non, penso que non. Por agora todo está saindo ben e penso que ninguén sospeita nada. Que vai sospeitar algo así? Sí, pero non podemos dormirnos. Mañá pola noite a proba máis importante. Sí, se todo sai segundo o previsto. Xa non hai volta atrás. Está todo preparado. Entón, mañá aquí. Non, mellor na Praza da Árbore.
Foi como se se esvaecesen. Uns segundos antes estaban ali, oín pasos. E despois non había ninguén. Que raro, non? Prometichesme a min e a tua nai que deixarías eses xogos. Vinos. Inés e Faustino son cómplices. Os roubos del Dorado eran un ensaio pro gran roubo, que será hoxe. Hoxe non haberá ningún gran roubo. Haberá. Ou deixas eso ou falo con tua nai. Ainda é un neno, Pablo, sé máis diplomático. A ver, Paquiño, o traballo que fixeches estivo moi ben, pero a túa parte rematou. Agora deixame a min. Así está mellor. Eu evitarei que se cometa ese roubo. De acordo? Moi ben. Ves este libro? Sí. Pois se te portas ben, deixocho. De acordo? Sí. Veña, Paquiño. Daslle moitos libros de detectives. As lecturas nunca están de máis, pero este valle gustar máis. Daslle moitos libros de detectives, Pablo. 20.000 leguas de viaxe submarina. Así poderás saber quen eran realmente Ned e o Capitán Nemo que representou no teatro. Xa, pero... Non se parece ben? O do libro, sí. O que contou Paquiño. Un pouco raro, non? Tampouco é para tanto. Se Faustino e Inés teñen algo entre eles, sinto polo tenente. Faustino e Inés. Fai falta estar ben nos biosbardos. Non hai nada. Coñezo ben a Inés. E como de ben? Con Paquiño resolviches ben, pero agora tes un inimigo máis complicado. Matilde, queres sacar eso da cabeza? Leva un cacho seguindo tenente de cataches. O que? Do señorito Pablo. Levase a varios días así. Ai, é que... Que? Non cho conta todo? Ele é o señorito. E os señoritos non lle contan as cousas ao servicio. Temos que poñer a orella. Xa. Dora, aí ben Venceslao. Coméntame que Faustino se ve con Inés. Pero ti vai, veña. Pois non sei eu, pero dis que o tal Faustino ese se ve as agachadas coa señorita Inés. Boas, señoritas. Tenente. Non faga caso do que diga xente, Dora. Faustino é un cabaleiro. Saque esas ideas da cabeza. Tes cada cousa. Sí, fagolle caso a calquera despois. Agora se me disculpan. Tenente. Como é Dora? Sí, é o que non me gusta das vilas pequenas. O ruse. Sinto por Inés que é unha señorita respetable. Claro que sí. E como lle foi o outro día con don Pablo? Outro día. Sí, cando nos encontramos no vestíbulo. Ben. Ele estalle moi agradecido. Ah, sí. Polas dúbidas que lle solucionou sobre os procedimentos de detención. Ah, sí, sempre é un placer axudar. Claro. Un real polos seus pensamentos. Primeiro tería que poñelos en orde. Que tal? Fuches á escola? Que remedio. Moi ben, así me gusta. Paquiño. Sí? Onde foi que viches desaparecer a Inés e Venceslao? Foi ali. Se ves que Faustino foi algunha cousa rara, aínda que a Pablo xa non lle interese, podesmo contar. Claro que sí. Teño este libro que... Pero non descuide a escola. E actúa con normalidade, que non sospeiten de ti. Adeus. Adeus, Paquiño.
Hola, señor Faustino. Hola, rapaz. Como vai o teu peto? Ben, Alégrome. Os cartos son unha cousa moi seria. que son esos papéis? Son planos. Mira, este da Casa Veiga. Fíxate que interesante, a distribución típica dunha casa señorial. E como pode ser interesante e típico ao mesmo tempo? Este rapaz. Acompáñasme. Gústache. Ves? E ata tiñan un lagar onde hoxe está a cestería. Sei que é un capricho, pero vino e tive no que mercar. É tan bonito. Sí que é, sí. Xa me verá o domingo na misa con el. Estiven antes coa mestra. Que pasou? Contoume que lle devolviche la lupa e que estiveches moi aplicado. Media mañá na biblioteca. Ai, xa está mi mal. Ai, así me gusta. Notas a influencia dun home bo e culto como vostede. Gracias. Faustino tenos moi enganados a todos. El é máis a súa cómplice Inés. E agora teño todo máis claro. As 10:30 na praza? Sí, eu xa estarei dentro e a porta estará aberta. Tranquila. Estou nerviosa, non o podo evitar. Hoxe pola noite será o gran día. Sí, pero estou nerviosa. Non te preocupes, todo se irá ben. Hoxe pola tarde reuniuse co seu socio Ata logo. e ultimaron os detalles do roubo, que polos planos que consultou Faustino será na Casa Veiga. Sendo novata no mundo criminal, Inés estaba nerviosa, pero Faustino tranquilizouna. Nótase que é un ladrón frío e experto. E se non conseguimos impedilo, esta mesma noite será o roubo. E se non podemos impedilo, esta mesma noite será o roubo. Tira isto. Ten que quedar entre nós. Está moi claro. Inés vai entrar na casa primeiro, finxindo unha visita. Deixaralle a porta aberta a Faustino, que estudiou os planos da Casa Veiga. Estás te precipitando, Paquiño. Avisamos a don Pablo ou ao tenente. Non. Unha última cousa. Cando Inés e Faustino estiveron no cuarto, bicáronse ou abrazáronse? Non. E se fose así, non miraría. Xa. Que imos facer? Como diría o teu Sherlock Holmes, creo que xa teño todos os cabos atados. Hoxe ás 10 no almacén. Imos tenderlles unha trampa. Ti non fagas nada. Primeiro teño que falar cunha persoa. Un momentiño, Inés. Matilde, pase. Manda, Pablo. Non. É que teño que falar con vostede. Pase, por favor. Disculpe a desorde. Faustino. Sí. Un segundo. Sente, por favor. Gracias. Ven, a que debo pracer? Penso que poden ter problemas. ¿Problemas? ¿Qué problemas? Matilde, é vostede? Veño para aclarar o misterio de Beth. Faustino non é ningún ladrón, Paquiño. E Inés tampouco. Pero antes de que digas nada, imos dar co suposto culpable. Leocadia! Sí? Que mantón tan bonito mercou. Ai, gracias. E custoulle moito? É de moi boa calidade. Pero como tiña uns aforriños. Sano costume. É admirable a súa capacidade que ten para forrar. A min cústame.
Eu que fago é ir guardando nun peto os cartiños que vou aforrando de relear no mercado. Xa debe relear ben. Pois sí. Isto que quede entre nós. O meu Laureano é un desastre e ás veces deixa moedas esquecidas en calquera lado. Eu vou nas recollendo. Por exemplo? Xa van 2 días que atopo moedas nunha lata bella ou no chan do despacho. Menos mal que estou eu. Moitas gracias, Leocadia. De nada. Pero ti con teu pai non creo que teñas esa sorte, claro. Como soubo? Se alguén quixera roubar, iría pola caixa. Non por 4 perras que hai nunha lata. E cando vin o mantón que tiña Leocadia, pareceume elemental, querido Paquiño. E vostede, con todas esas preguntas e os planos? No meu tempo de lecer traballo pro Seminario de Estudos Galegos. Recollo datos sobre a arquitectura e os costumes da xente. O que se chama etnografía. E o da señorita Inés? Son vos amigos e gustalles falar as súas, para evitar ruxes. Ah. Gardarán o segredo? Sí. E desculpe. Nunca deben sospeitar de vostedes. É que non do unha. Paquiño. Sí? Non te preocupes. Estiveches moi cerca. Non sabe canto. Isto é para... Non ven vostede? Eu? Será un placer contar coa súa compaña. E despois das súas deduccións e a súa inestimable colaboración, creo que xa pertence a nosa pequena conxura. Matilde, e ti que fas aquí? Eu non dixen nada. É certo. Non foi preciso. A súa axudante é moi perspicaz. Cóntelle, Matilde. Vostede tiña algo entre mans. Matilde? Un segredo que inicialmente compartía con Venceslao e con don Tomás. O tenente precisa danos axuda. Non, só era unha visita de cortesía. E por que che dabas gracias? Debe ser porque lle resolvín algunha dúbida sobre papéis. Nada. Comproíno cando me dixo que Venceslao o visitara por unha cousa e este díxome a contraria. E por outra parte, aquí tiven sorte, apareceu Paquiño co seu xogo de detectives. Todo comezou a coller forma cando Paquiño seguiu a Faustino a súa cita nocturna con Inés e desapareceron en canto chegou unha terceira persoa. Esta cita nocturna poderíame levar a pensar que había unha relación entre eles, pero non sei. Había algo que non encaixaba. Paquiño estivo vixiando no cuarto e tampouco viu bicos nin apertas. As 10:30 na praza? Sí. Eu xa estarei dentro e a porta estará aberta. Pois non sei eu, pero dis que o tal Faustino ese se veas agachadas coa señorita Inés. Boas, señoritas. Tenente. Non faga caso do que diga xente, Dora. E Venceslao non amosou celos ante esta posible relación, mesmo lle fixo gracia. Así que fun ata o lugar da misteriosa desaparición. E decateime de que o único xeito que tiñen de esvaecerse no aire era entrando pola igrexa e pola porta da San Cristía. E o único que podía abrir era don Tomás. Así unía don Tomás o segredo de don Pablo e a misteriosa conducta de Faustino e Inés. E daí xa deduciches? Sí, eso e o da herdanza da tía de Inés, sabido en toda a Celavella. Xa, e ademais tamén está o da herdanza da tía. Como se chamaba? Faustina, curiosamente. Todos os seus cartos para a sobrinha que quede sen casar. Pero vostede por cartos non será. E por se estaba no certo, merquei isto. Darei yo a noiva despois da boda.
Penso que hai unha cerimonia agardando por nós. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amén. Introibo az altare Dei. Agora podedes coller vosas mans. Venceslao Rivas Pérez, queres recibir a Inés Pombo Arias como esposa e prometes serlle fiel nas alegrías e nas penas, na saúde e na enfermidade, e así amala e respectala durante o resto dos teus días. Sí, quero. Outra vez mal do estómago, tenente? Sí. Non, sí, pero non veño por eso. Eu nunca me permitiría libertades contigo, Inés. Ai, non. Non sei se ofenderme ou darte as gracias. Supoño que preferirás homes máis atrevidos, máis interesantes. Non te tes por un home interesante, Venceslao? Xesús, nin que fose a primeira vez que lle gusta unha rapaza. Así, sí. Inés Pombo Arias, queres recibir a Venceslao Rivas Pérez como esposo e prometes serlle fiel nas alegrías e nas penas, na saúde e na enfermidade, e así amalo e respetalo durante todos os días da súa vida. Sí, quero. Non vou casar. Non vou ser a criada de ninguén. É que non tes que ser a criada de ninguén. Cos cartos que che vou deixar de dote, podes ter as criadas que queiras. Vostede non me entende, verdade? Eu quero vivir para min, non para un home que me diga o que teño que facer. Como acendida lámpara en estreito, pechado camarín. Así no santuario do meu peito arde unha luz sin fin. Moi bonito, tenente. É de Curros. Os anéis. Os anéis. Os anéis. Os anéis, Pablo. Sí, os anéis. O Señor bendiga estes anéis que van entregar ao un ao outro en sinal de amor e fidelidade. Non va ser o primeiro home bebedo que vexa, hein? Inés, déixame. Non penso deixarte aquí, Se te ve a Garda Civil, poden te levar por ebriedade pública. A ti a borracheira fete máis divertido. Por qué? Porque terías que marchar e non quero. Non queres? Non quero. Que queres? Cariño, amizade. Ter alguén a quen contarlle os teus problemas. Coñecelo o amor. Venceslao es todo un romántico. Inés, toma este anel como unha mostra do amor que che teño e da fidelidade que che hei guardar. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Venceslao, toma este anel como mostra do amor que che teño e da fidelidade que che hei guardar. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Ius gloriam quasi unigenti Patris, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ben, felicidades. Enhorabuena. Bravo, Inés. Y para ti. Y la próxima. Gracias.
Pedra da Serpe. A protectora dos mouros. Pois moito non nos protexeu, porque xa non queda nada. Vou enviar un telegrama ao Seminario de Estudos Galegos para prolongar a miña estadía en Cerabella e investigar ese lugar, se non ten problema. Por min pode facer o que queira. Xa lle dixen que esas terras non valen para nada. Señor, mire. Atopei un tesouro. Mi madriña. É de ouro. Un torques de ouro. Debe ser unha peza única. Os meus parabéns. E atopou na Paquiño. Contan dun home de Baldarío, un tal Edelmiro, que colleu unhas pedras vellas do lugar para facer un balado na súa leira. E que lle pasou a ese home? Foi dormir e xa non espertou. Amenceu branco como un cirio, sen gota de sangue no corpo e coa marca dos dentes dun serpe nos pulsos. Nas mesmas mans que roubaran as pedras. Mira, Matilde, os homes hai que amarralos cunha corda ben forte. E non hai corda máis forte que o matrimonio. Estou morto de medo. Cando dúas persoas se queren, o mellor que poden facer é casar. Xa, menos cando ela é teimuda e mandona como é a miña dona. Sei de algunhas ben máis teimudas e mandonas. Felicidades, Cabo. Felicidades. Xa lle contara. A que viña, Cabo? Esta noite entraron a roubar no Eldorado, meu tenente. Pola mañá todo estaba igual, excepto dúas cousas. O torques desaparecera e o máis extraño. Estas dúas feridas que tiña na man, a mesma man coa que collín o torques da pena dos muros. Sigo dicíndolle que teña cuidado. Xogar cos mouros é unha cousa perigosa. Entre Matilde e vostede hai algo? Non. Ben, que alivio. Por qué? Digamos que teño certo interese nesa moza. Teño a casa desfeita e eu... Vostede é guapísima, como sempre. Gústame como lle queda o pelo solto. Ai, Dora, non teño nada claro de Faustino. É un bo mozo, parece unha boa persoa, pero que foi tan de súpeto que... Como a lotería. O que pasa é que ti ainda tes a outro home na cabeza. Xa, eu son unha rapaza pobre, sen modais e sen estudios. Non, Matilde, non dixen eso. Claro, que vou facer cun home culto de boa posición. Non falo dunha diferencia de clase, senón de carácter. Carácter é que ten de malo o meu carácter. Nada. Bonita, inteligente e con carácter. Podese pedir algo máis nunha muller? Non, supoño que non.